Pois nós somos 5 estudiantes de Gasa, na EFA de Fonteboa, e xurdiu-nos un pouco da idea deste proxecto de gandeiros tecnolóxicos que, mediante unha aplicación e medindo a temperatura e a humedade nas explotacións, poderemos saber o bienestar animal. Hallar a umidade e a temperatura dunha granxa, así, esos datos chegan a unha plataforma e así o ganadero pode saber a base dunhas gráficas o benestar dos animales que influyen na produción das vacas. Acerca da formación, estivemos con Óscar, un dos integrantes do Instituto de Tecnologías Galego, que está na Coruña. Traballamos varios ámbitos, un pouco medir o ITH, que é o índice de temperaturas e humidade, que é os valores que vamos medir no propio sensor, para coñecer un pouco sobre o bienestar animal, segundo os valores que vayan anotando no sensor, que opcións poderíamos determinar para poder solucionar ese déficit de bienestar animal. Coñecer un pouco como funciona a aplicación, un pouco como medir gráficos, como na propia aplicación, como introducir a ecuación do ITH para determinar o bienestar. O que fixemos no proxecto Gandeiros Tecnolóxicos foi a incorporación dunha serie de sensores para medir principalmente unha serie de variables relacionadas coa temperatura e a humedade, e isto poder de alguna forma monitorizarlo a través dun sistema, unha plataforma que chamase Internet das Cousas, que IoT, e non só poder ver estes datos, senón como traballar con eles. Ademais, hemos feito hincapié de como ten que instalarse estes dispositivos nas zoas da granxa que é necesario ubicalos, e a partir de aí as capacidades que ofrece a plataforma non só a través das medidas, senón tamén a través das representacións gráficas da información que conteñen. Nós, os gandeiros tecnolóxicos, formámonos sobre todo en que souberan valorar os índices de bienestar animal relacionado a temperatura e humedade, para que cando colocaran os sensores souberan interpretar os datos. Pois nós, un punto polo que eliximos esta granxa é polo que está moi robotizada, ten 2 robós, ten amamantadoras, ten rascadores. Entonces nós con este proxecto intentamos que ao poñer os sensores pois buscar algo que se nos adapte. Entón esta granxa, como foi ampliando pouco a pouco, está a distintas alturas, por así dicirlo, porque foi mellorando, foi subindo a granxa de alturas, pois poñer os sensores a distintas alturas e ver así pois que tanto hai nunha altura, noutra altura que niveles hai, e intentar así sacar unhas tablas e mirar o que nos dá. Aquí vamos colocar 2 puntos de medición de temperatura, humidade e gases que hai na granxa, vale? Temos 2 sensores, os cales imos colocar en 2 puntos distintos da granxa, e con eso vamos conseguir obter uns datos os cales imos interpretar, pero para iso tuvemos que facer varios números sobre todo. Tuvemos que alquilar os sensores, tamén tuvemos que alquilar unhas caixas para os sensores, tuvemos que comprar material para a instalación deles, e despois, para rematar, tuvemos que alugar unhas tablets para despois nós, no Fonteboa, poder interpretar os datos. Que ao final sempre nós temos datos tamén maiores, porque sabes o ambiente que tens dentro da granxa, a temperatura en tempo real, neso podes activar ventiladores ao mellor ou apagálos dependendo do momento, de como estea o ambiente dentro da granxa. Sabes en tempo real como está o ambiente, é o interesante, o ambiente, a temperatura, a concentración de gases que velas ao final están estorbando. Canto máis limpo sea o aire, máis produción van ter.